Defende os teus dereitos. Eu tamén son Carmiña. Non á vulneración dos nosos dereitos. Eu tamén son Carmiña. Todos somos Carmiña, non á represión sindical en Inditex. Todas somos Carmiña, non a represión sindical en Inditex. O pasado día 12 de maio, cando eu estaba realizando a miña quenda habitual de tarde, a empresa me comunica que me teño que marchar do meu posto de traballo ás 8:15 da tarde en vez de ás 10:30. A empresa me resposta que se nega a darme nada por escrito e chama a 6 persoas, 2 das cales son 2 guardias de seguridade e 4 policías nacionais para que me boten da tenda. Estas persoas entran no almacén onde me atopo eu sola traballando. Todas somos Carmiña, non a represión sindical en Inditex. Amancio, protestar é un dereito, reprimir é un delito. Eu tamén son Carmiña. Podedes vos facer unha idea como me sentín coaccionada cando entran 6 homes vestidos de uniforme nun almacén onde eu estou traballando sola, precisamente para facer que unha muller abandone o seu posto de traballo. Aínda así, eu, por suposto, non abandono o meu posto de traballo ata que a empresa mo comunica por escrito. Somos dependentas, non somos delincuentes. Eu tamén son Carmiña. Non á represión policial en Zara. Eu tamén son Carmiña. Todas somos Carmiña, non a represión sindical en Inditex.